Un dos últimos afluentes do río Miño antes da súa desembocadura no Océano Atlántico é o río Louro. O Louro nace no Monte da Serra, no concello de Pazos de Borbén, e discorre en dirección sul entre a Serra do Galiñeiro, o oeste, e o Monte Saramagoso e Faro Budiño, o leste. No seu tramo baixo, tras pasar pola vila do Porriño, forma unha ampla chaira solagábel coñecida como as Gándaras de Budiño e Ribeiras do Louro. Unha pequena parte desta chaira, a máis próxima ao río, foi proposta no ano 1999 para formar parte da Rede Ecolóxica Europea Natura 2000. O espazo natural protexido das Gándaras de Budiño conta na actualidade con 727 hectares distribuídos entre os concellos do Porriño, Salceda de Caselas e Tui, e constitúe, xunto ca Terra Chá e a Limia, unha das 3 zonas húmidas interiores máis importantes da Galiza. Dous son os factores que determinaron un intenso poboamento no val dende épocas remotas ata os nosos días. A abundancia de auga e alimento e unha situación xeográfica privilexiada. A pegada do home remontase ao Paleolítico inferior. O xacigo das Gándaras de Budiño, prospectado en 1963, constitúe un dos máis importantes achádegos desta época na Galiza. Tuve la suerte en algunas de esas trincheras, no solo de encontrar objetos de instrumentos de piedra, sino en algunas huellas de actividad humana tan precisas como hasta un yunque de cuarzo sobre el que tallaban, ponían la piedra para golpearlas, y varios utensilios recién hechos, recién fabricados, y en algún otro punto cercano, pero en edades más tardías, unos restos de hogar, de cenizas amontonadas, y en 2 o 3 niveles próximos entre sí, pero algo más lejanos y más modernos que el anterior. Pero un sitio entonces en que unas pocas catas de tanteo, unas 14, unas más largas, otras más cortas, dieron estos resultados, hacía prometer muy buena hallazgos y muy buena documentación de la vida de paisanos en distintas edades de la prehistoria. Mais non só do Paleolítico ficaron restos. 7 mámoas, unha cista da Idade de Bronce e varios castros nos outeiros máis próximos á chaira foron outras pegadas do home nas sucesivas épocas prehistóricas. Deica aos anos 50 do século pasado, as ribeiras do Louro apresentaban unha paisaxe de campos de cultivo, lagoas, gándaras e pequenos bosques nas zonas máis elevadas. As actividades principais eran a agricultura e a gandería, complementadas ca caza e a pesca nos ríos e lagoas. Home, eu acordo de pequeno que os maiores, había xente incluso que vivía da propia laguna, cando foi na Guerra Civil, pois moita xente se alimentou do que é a laguna. Entre animales que había aí, pescaban anguiras, botaban aí días pescando, vendían anguiras para comer. Incluso nos bañábamos, aí había unha zona que nos podíamos bañar no Brán, e cos animales para aí, era moi bonito. E no tempo, cando xa abría a caza, os primeiros días de caza, bueno, pois isto era moi bonito, que era a laguna, era unha cousa que os mesmos veciños de aquí estaban orgullosos diso todo. Pioneiros na transformación da paisaxe tradicional foron os campos de experimentación e as instalacións que a factoría Celtia construíu nos terreos que hoxe ocupa o polígono industrial de Granxa. Estas imaxes do ano 1950 amosan como era a zona das Gándaras antes da ocupación industrial, apenas atravesada pola vía do tren e a bella estrada que unía Porriño e Tui.
En 1964, o Goberno constitúe o Polo de Promoción e Desenvolvemento Industrial Vigo Porriño. Unha das súas actuacións máis destacadas foi a aprobación, 2 anos máis tarde, do Plano Parcial de Ordenamento do Polígono Industrial das Gándaras. A planificación desta área industrial en Col das Brañas viuse favorecida polas condicións topográficas do lugar e a presenza de 26 industrias na zona. Daquela, os argumentos ambientais non eran tidos en conta. A progresiva implantación industrial, que aínda continúa na actualidade, levou aparellado o crecente abandono das actividades agrogandeiras tradicionais. A xunción destes dous factores provocou a modificación total da paisaxe. Aterráronse lagoas e gándaras, canalizáronse e desviáronse ríos e regatos, ocupáronse turbeiras e contamináronse as augas. Namentres, os campos que ían sendo abandonados eran recolonizados por bosques de ribeira. Quizá o que o polígono industrial casi está dentro do que é a laguna ahora mesmo. Antes existían o que era as gándaras de Budiño, que eran zonas de cultivo e de todo, estaba casi todo dentro da laguna. Había zonas húmedas pola parte do polígono que foron todas rellenadas, que iso era a laguna, aí había patos, aí había de todo. Ahora nada, ahora de fai 30 anos para cá, 25, iso acabase, a laguna está casi o que é a mitad, a outra mitad desapareceu toda. No entanto, foron moitos os que se decataron da riqueza da flora e a fauna das gándaras, chegando a propor no Parlamento Español primeiro e no galego despois a súa declaración como parque natural. En un espacio relativamente corto, unha superficie relativamente pequena, podemos ver unha gran cantidad de ecosistemas distintos, ou de, por lo menos, comunidades distintas. O ecosistema pode ser un ecosistema considerado húmedo, un humedal, pero con moitos tipos de comunidades correspondientes a distintas situacións ecolóxicas. Mais con pequenas modificacións, as actividades extractivas de áridos e, sobre todo, a ocupación industrial continuaron por toda a chaira. Exemplo disto foi a construción nos anos 90 do polígono industrial da Granxa, que supuxo a práctica eliminación das zonas húmidas do leste do val e de algúns dos xacigos prehistóricos ali topados. Desta época data a construción da autovía Porriño-Tui, que xunto ca nova autoestrada cinguen o espazo protegido. Vemos que a superficie da grande era moito maior, todo o conxunto non estaba ocupado polos aterramentos, sencillamente existía a carreteira e a vía do tren, pero pois co tempo empezaronse a urbanizar, a demanda de terreno industrial pois empezaron a ocupar, empezaron a facer recheos por un lado e extraccións de area por outro. Pero quizá un dos feitos que máis influenciou na evolución da gándara, das guías das gándaras de Budiño, é o dragado que se fixo a principios dos 90. Dragaron e redisminuíron, rebaixaron o nivel do cauce e romperon algunhas pequenas presas que había, feitas probablemente fai moitos anos, que o que provocaban era que o nivel do río fora máis alto, ligeramente máis alto, e que iso provocara a inundación desta parte da lagoa, que era a lagoa. Entón, cando romperon esas presas, pois baixaron o nivel e xa non entraba tanta agua nas gándaras e de feito observase perfectamente como baixou o nivel da gándara e tamén baixou, por tanto, tamén o nivel a turbeira. E todo iso provocou, claro, que un desecamento e que houbera un cambio de comunidades. A Rede Natura é unha rede ecolóxica europea de espazos protegidos, cuyo obxectivo é manter a diversidade biolóxica mediante a conservación dos hábitats naturais e as especies de flora e fauna silvestres consideradas de interese comunitario. No ano 1999, a Consellería de Medio Ambiente incluíu 959 hectares das ribeiras do Louro na proposta provisional de espazos naturais galegos para formaren parte da Rede Natura. Esta proposta, que implicou declarar as gándaras de Budiño como lugar de importancia comunitaria, foi desvirtuada ca supresión nos anos seguintes do 25% da superficie inicial, até ficar nos 727 hectares actuais.
o que está a provocar a eliminación de áreas de alto valor ecolóxico que na súa meirande parte foron recualificadas para uso industrial. Estou de acordo en que habería que intentar recuperar o límite anterior e había que replantearse o límite, habería que replantearse e intentar ampliar os LICs para enlazalos con Monte Aloia, con Baixo Miño. Eso está claro que hai que facer. Pero que ahora mismo o problema é máis grave. O que está ahora definido como LIC está en peligro. Unha vez que consigamos eso, protexelo, digamos, telo ben definido e que a xente tome conciencia e que non siga tendo tantas ameazas, seguramente teremos que empezar a abrirnos, non? E buscar un pouco eso, os corredores e ampliar o espacio para as zonas que o merecen. Malia todo, nas Gándaras permanecen senlleiros valores naturais e culturais. Pero, cais son os valores dos que estamos a falar? Os hábitats de interese comunitario son aqueles que se encontran ameazados de desaparición na súa área de distribución natural, ou ben presentan unha distribución natural reducida, ou ben constitúen exemplos representativos de algunhas das 5 rexións bioxeográficas que se encontran en Europa, quer dicer, a alpina, a atlántica, a continental, a mediterránea e a macronésica. Como hábitats prioritarios, catalóganse algúns dos anteriores nos que, alén de sufriren a ameaza de desaparición, a súa conservación sexa de especial responsabilidade por mor da importancia da súa área de distribución natural no territorio europeo. Nas Gándaras de Budiño hai 5 hábitats declarados de interese comunitario, 2 deles considerados prioritarios. Son coñecidas popularmente como Gándaras. En tempos, debeu ser o hábitat máis extenso da Chaira, do que dá fe a existencia de varios topónimos con ese nome nas parroquias de Pontellas, Atios, Guillarei e Budiño. Este último acabou por alcumar todo o espazo natural. Na altura, é un dos hábitats máis escasos e indefensos ante o avanzo da ocupación industrial, a pesar de estar catalogado como prioritario pola Unión Europea e de abeirar varias especies de plantas ameazadas. Estes 2 hábitats caracterizan as 2 turbeiras que aínda se conservan, a do Cerquido e a de Albelos. A presenza destes ecosistemas, propios de climas fríos e húmidos, a 10 metros sobre o nivel do mar, en unha zona de transición entre o clima atlántico e o mediterráneo, é unha das características máis singulares e valiosas de toda a área protegida. Como no caso das Gándaras, as 2 turbeiras teñen perdido máis da metade da súa superficie orixinal, e hoxe en día sofren unha forte degradación pola falta de auga no chan. Esta zona Sistro, onde está o DPEU, era Braña. Hoxe en día, detrás da cámara, está 30-50 metros, está feitos recheos que antes estaban cobertos de unha turbeira, non? Da turbeira, non? A turbeira depois esténdese para baixo e, hoxe en día, como vemos desde aquí, está ocupada por arbolado, fundamentalmente. Está invadindo o arbolado, non? Trátase do ecosistema máis recoñecido do espazo natural grazas á famosa Lagoa de Budiño. Tamén se encontra noutros regos, barreiras e lagoas, sendo máis destacada a do Fial. As barreiras son grandes pozas existentes no val, froito da actividade de extracción de áridos que, tras o seu abandono, foron naturalizando devagar. Estes ocos mineiros, malia a súa orixe artificial, son o ecosistema favorito dos sapoconchos. Estes hábitats son coñecidos como bosques de ribeira, ou máis concretamente como amiais, pola abundancia do amieiro. Ao igual que as Gándaras, está considerado como hábitat prioritario pola Unión Europea. No entanto, e ao contrario que aquelas, a súa extensión non fixo máis do que medrar o mesmo ritmo que ia sendo abandonado o cultivo das leiras.
Porque este bosque é realmente un bosque bastante recente. Nos, cando estivemos facendo o traballo de campo para facer o libro, conseguimos as fotografías serias de anos 59, creo que era. En aquela época, no anos 60 e algo, e vimos que naquel ano o lugar onde hoxe en día está este bosque de ribeira, ou parte do bosque de ribeira, estaba ocupado por prados de siega, prados encharcaos de siega que chegábase a todos os lados, pero que probablemente fai uns cantos anos abandonáronse en seu momento e os amieiros, como eran lugares enchoupados, ocuparon o seu sitio, claro, que era o sitio natural deles. As outras árbores características deste bosque son os salgueiros e os freixos. Os primeiros desenvólvense en chans moi húmidos, aparecendo a carón de ríos e regatos. Os freixos, que non precisan tanta humidade, sitúanse na